Cantometris nace no seo do Conservatorio Superior de Música de Vigo, que é onde estudaban Marina, Sandra e eu. Cando estábamos rematando os estudos e tal, queríamos seguir tocando e demais. Entón decidimos comezar este proxecto musical, o que se uniu despois Néveda e Fran. E é interesante moitas veces ver o que se transmite e a onde chega toda esa cultura pasada polo filtro de xente foránea. Neste caso é Ruth Matilda Anderson coas súas fotografías, no anterior espectáculo foi Alan Lomax, e hai unha cousa interesante nese diálogo entre a visión externa e o que somos nós dentro. O que sucedeu e sucede en Galicia, a música tradicional e a cultura tradicional pois está aínda moi viva, e cando veo Ruth Matilda Anderson pois estaba vivísima, o mesmo cando veo Alan Lomax. A mí parece que é digno de resaltar que é unha proposta absolutamente acústica, e iso bueno, en certa medida supón camiñar sin rede, porque o que se toca é o que se escuita, e o que se escuita é o que se fai. Non hai posible sitio onde esconderse, non? Neste caso, ademais, o espectáculo está artellado coa voz da propia Ruth Matilda Anderson. Creo que ve unha especie de experiencia sensorial, non? E creo que te sentas e que te deixas levar e que entras como noutro sitio así emocional, e creo que hasta ahora a xente nestes tres concertos que tivemos hasta ahora, a xente enganchou nisso. Que sea, ainda que está personificada en varias pandereteiras, eu quero entendela como un feito colectivo. Cada persona en Galicia posiblemente teña contacto con algunha asociación cultural na que se transmite a tradición das pandereteiras, ou conocen alguén que forma parte directa disto, daquela toca en todos os sectores da sociedade. Está francamente ben.